coa información deportiva. O berberecho de Noia caeu por 64-80 no seu encontro entre o Cambre. Os últimos minutos do choque condenaron os noieses logo de ir gañando durante todo o partido. Este sábado disputouse no Alonso Rodríguez o segundo encontro da segunda fase da primeira división masculina de baloncesto. O Berberecho de Noia, que está inmerso na loita por facerse un oco e ascender a Liga EVA, recibiu a visita do CB Cambre, que acabou tomando o feudo noies nos últimos cinco minutos do encontro. Os visitantes remontaron nos compases finais para anotarse o duelo por 64 a 80. Os dous equipos chegaron a este encontro con baixas significativas. Isto non impediu que nos primeiros 20 minutos de duelo se vira unha disputa intensa polo dominio do mesmo, no que finalmente imperou a igualdade nos dous lados da cancha. Os dous equipos gozaron de pequenas rendas, ainda que a chegada do descanso, os locais dominaban pola mínima co 36 a 35. O berberecho se viu tras o paso por vestiarios e amosou a súa mellor versión na cancha. Por iso, a falta de cinco minutos para rematar o terceiro acto, os amarelos mandaban por 52 a 41. Sen embargo, os locais comezaron a sumar erros que se converteron en rápidas contras do cambre, que lle deu a volta ao marcador para chegar ao final do cuarto mandando por 56 a 57. Faltaban 10 minutos por disputarse e o berberecho volveu a coller folgos no derradeiro acto. Sen embargo, os cambreses amosaronse acertados en ataque para poñer o 60-64 a falta de 4 minutos 50 segundos por disputarse. No tramo final, os noyeses, sen folgos e sen ideas ante a boa defensa rival, cederon cun parcial final de 4 a 6 que deixou o marcador no 64-80. Con esta derrota, o berberecho en Noia situase no quinto no grupo. Este sábado, os amarelos vivirán unha complicada saída, xa que se desplazarán a Taporriño para medirse o conxunto local. Os pontevedreses remataron primeiros no Grupo Sur na primeira parte da temporada e os dous equipos anotaronse unha victoria a cada un. Se non hai contratempos, o Noella contará o sábado coas baixas de Sergio Furelos, Chico Barreiro e Jorge Pérez.